O Squash Santiago vestiuse de gala durante esta fin de semana para acoller o Spanish Junior Open de Squash, probado circuito mundial junior, na que participaron máis de 60 xogadores e xogadoras nas categorías sub-13, sub-15, sub-17 e sub-19. Pro Club Compostelán foi unha gran cita, xa que fixeron 3 podios. Aarón Astray conseguiu alzarse como campeón na categoría sub-17, mentres que Martina Flores foi subcampeona en sub-13 e Julia Noya, terceira, en sub-19.